Mes de xuño con datos turísticos de récord na cidade de Pontevedra. A Oficina Municipal atendeu a preto de 7.500 turistas, máis dun 34% máis que en xuño do ano pasado. O aumento supera o 70%, o poñelo foco tan só nos de orixe estranxeira. Que tal, saúdos, datos de récord que se explican en boa medida polo impacto do Multisport que se celebrou na cidade a finais de xuño. Vémolo todo de contado despois dos titulares. A delegada territorial da Xunta na Coruña supervisou esta mañá o estado en que quedou a contorna da Gran Duna de Corrubedo tras a retirada da vexetación que freaba o seu avance. Acompañada do xefe de Servizo de Parques Naturais, tivo ocasión de comprobar o bo resultado tras a eliminación dos piñeiros que ameazaban o ecosistema coa creación de dúas novas liñas de linguas de area. O Obradoiro de Hostelería do Salnés e a Asociación Española contra o Cancro volven ir da man no fomento dos hábitos alimenticios saudables. Esta mañá renovaron o seu convenio polo que o alumnado do Obradoiro vai ofrecer durante 4 xornadas almorzos e aperitivos saudables. Unha iniciativa que é ademais solidaria porque a recadación vaise destinar a proxectos de investigación contra o cancro. Marín celebrará os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo. A Alameda do Concello acollerá a 4ª edición da festa na que estas elaboracións son as protagonistas. Será do 11 ao 13 deste mes grazas á participación de 4 adegas pertencentes a este selo de calidade. As peñas volveron tomar boiro este luns nun dos días máis grandes das súas festas. O Parque da Cachada acolleu durante toda a xornada xogos e competicións do máis disparatado que deron paso a unha sesión DJ. Houbo tamén actividades para os máis pequenos cunha gran festa infantil. Todo isto no día despois doutro dos momentos máis agardados, o espectáculo pirotécnico da pasada noite, do que tamén lles falamos despois. Meis recupera con gran éxito a súa feira labrega. Despois de 5 anos de parón, a cita volveu onte ao campo da feira con mostras de artesanía, xogos tradicionais, gastronomía e música. A cita, que cumpriu a súa 13ª edición, está enmarcada na programación das festas de San Bieito. Asuntos que vemos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Comezamos nas estradas dándolles conta dun novo accidente este domingo entre unha moto e un vehículo, aínda que por fortuna non resultou de gravidade. O choque producíase na avenida de Bos Aires, na parroquia ribeirense de Corrubedo. O peor parado foi o conductor da motocicleta, un varón duns 40 anos que presentaba diversas feridas no seu corpo a consecuencia da caída. Aínda así, os servizos de emerxencia trasladarono a urxencias do Hospital do Barbanza para que fora atendido. Ademais dos bombeiros do Parque de Ribeira, tamén interviron neste dispositivo a Policía Local, o 061 e o Grupo de Emerxencias Municipal, así como tamén unha patrulla da Garda Civil de Tráfico que se encargou de realizar o correspondente atestado do accidente. En materia de turismo, o mes de xuño foi de récord en Pontevedra. A Oficina Municipal atendeu a preto de 7.500 turistas, máis dun 34% máis que en xuño do ano pasado. O aumento supera o 70%, o poñelo foco tan só nos de orixe estranxeira. Dende o Concello explican estes datos en gran medida polo impacto do Multisport celebrado a fines de xuño na cidade. Tamén a promoción do modelo urbano e o auxe do turismo estatal. Así, case o 75% dos visitantes serán de puntos como Madrid, Andalucía e A Rioxa. Foron case 5.600 persoas, un 25% máis que as rexistradas en xuño do 2024. Francia, os Estados Unidos e o Reino Unido foron os países dende os que chegaron máis turistas a Pontevedra. Pro goberno local, estes datos subliñan o éxito das citas deportivas para atraer un turismo de calidade e dun modelo urbano que aseguran enche as rúas de seniors e familias.
A delegada territorial da Xunta na Coruña supervisou esta mañá o estado en que quedou a contorna da Gran Duna de Corrubedo tras a retirada da vexetación que freaba o seu avance. Acompañada do xefe de Servizo de Parques Naturais, tivo ocasión de comprobar o bo resultado tras a eliminación dos piñeiros que ameazaban o ecosistema coa creación de dúas novas linguas de area. A delegada territorial da Xunta na Coruña desprazouse esta mañá ata o complexo dunar de Corrubedo e as lagoas de Carregal e Vixán para supervisar os traballos realizados na contorna da Gran Duna. Durante os anos 2022 e 2023 procedeuse a retirada dos piñeiros e outras árbores non autóctonas que se atopaban na contorna impedindo o avance da duna. Eliminación de piñeiros que estaban chegando, que iban a invadir cada vez máis un espacio dunar. Estamos a falar de que estamos nun parque natural con unha protección de preto de 1000 hectáreas e se fixo unha actuación en un torno a 137 hectáreas. O traballo era necesario, volvemos a decir que estamos en un espacio que é unha zona de especial conservación, que estamos en unha zona de de protección de aves e tamén en unha zona LIC e que a autoridade competente, neste caso a Consellería de Medio Ambiente, a que debe de protexer os espacios naturais e sobre todo protexerlos de cualquier efecto invasor que vai a perxudicar a zona dunar. Agora, 2 anos despois, xa se aprecian os primeiros indicios de recuperación coa aparición de dúas novas linguas de area que avanzan cara ao nordeste. Indicios que se confirmarán cos resultados do estudo que ten en marcha a Xunta, no que se monitorizou a situación da duna dende un ano antes da tala das árbores. Se fixo realmente unha labor moi importante escaneando a duna e a zona e a contorna próxima á duna durante 4 anos. Se utilizou un sistema de dron con sistema LIDAR, que é un sistema que escanea ao centímetro toda a duna, e entón ahora temos unha serie de datos de 4 anos, de que temos un ano antes da corta, outro ano durante a corta e temos un ano posterior á corta, o sea, 4 anos en total. Con esa serie temporal, o que queremos facer agora, está contratado, Belén, é un análisis desos datos. O que sí vemos é que esta duna avanza tremendamente hacia aquí, esa lengua que vedes é toda nova, esa lengua que vedes aí de area, e agora a xente pode pensar o que queira, pero realmente está avanzando dun modo natural, non hai nada que lle impida, porque antes os piñeirais que medraban por toda esa zona estaban cortando o vento de nordés, que era o que remonta a duna hacia arriba, o sotavento, porque o barlovento é o que trae a area do mar, e o sotavento é o que levanta a duna para arriba. A actuación que afectou unha superficie de máis dun 100 de hectáreas supuxo un investimento de €500.000 con cargos fondos Next Generation. Dende a Xunta agradeceron a colaboración dos comuneiros de Olveira, que puxeron a disposición os terreos para a execución do proxecto. A creadora de contido Duna Toker leva máis de 4 anos reclamando que se habilite unha praia canina en Boiro. A pesar do compromiso adquirido polo Concello, denuncia que non se ten feito nada ata o momento, o que supón unha discriminación para as familias con mascotas. Mentres outros concellos da contorna, como a Pobra e Ribeira, presumen de praias caninas, Boiro carece aínda dunha zona de areal habilitada para uso e desfrute das mascotas. Así o denuncia Duna Toker, unha creadora de contido con máis de 1,5 millón de seguidores. A pesar dos encontros mantidos con responsables municipais nos que asegura se comprometeron a habilitala canto antes, non se teñen producido avances ata o momento, escudándose no que cualifica de mentiras e pretextos. Sí, que ten a lei de costas encima, eso mentira, que ten que presentar no pleno, iba a presentar un proxecto, pero que a oposición se iba a opoñer, a oposición ninguén se vai a opoñer, ningún, todos están de acordo, incluso a oposición quere que declare un trociño dunha praia canina en cada pueblo do concello, sea en Campo de Cruz, Abanqueiro, Cespón, Barraña e Escarabote. A outra excusa foi eso, o tema da píllara, que además dixo nun artículo de prensa anteriormente meu, que hai presencia da píllara. Se hai presencia da píllara, que me explique por qué pasa maquinaria pesada pola playa, si supuestamente hai píllara, non, isto está prohibido por lei. Por iso, eu insto tanto a Xunta de Galicia, a Lei de Costas e a Seprona que veñan a investigar, porque isto é un delito medioambiental. El dixo claramente que quería declarar unha playa canina entre o río Breiro e o Molle de Chouza, que é onde estamos. Además é unha zona que non limpa. Ainda que sea canina ou sea de humanos, unha playa ten que estar limpa. E iso sí que che obliga a Lei de Costas. Aí sí que se ten que meter a Lei de Costas.
A influencer insiste en que non é a única veciña que demanda este servizo, posto que ten constancia de outras solicitudes similares acompañadas de campañas de recollida de sinaturas. Ela mesma vende poñer en marcha unha campaña en change.org. A min díxome a última reunión que tuve con el no mes de febreiro que iba a propoñer 2 playas caninas en Boiro. Non me quixo dicir cales son porque sabe que todos os que de Boiro queremos en Barraña, e ao final non declarou nada, nin propuxo nada, nin presentou nada no pleno. Nada, non só me minta a min, estaría mentindo a todo un pueblo. Aparte hai mínimo 3 personas que falei con elas que entregaron hasta en 3 ocasións firmas no Concello. Hai máis de 6.000 firmas entregadas. A oposición ninguén sabe desas firmas. Por que esas personas non recibiron contestación do Concello? Eu abrí unha campaña en Change.org, eu estou recollendo firmas nas redes sociales, no Facebook dunha Toker, todo o que queira firmar, que firme. A espera de que o Concello atenda a súa petición, a batalla está servida en redes sociais, onde Duna Toker publica vídeos satíricos co obxectivo de que a súa reivindicación se faga viral. Por outra banda, o Executivo boirense informou de que ven de sacar a licitación o proxecto para a mellora dos accesos e servizos á praia de Mañóns. O importe de licitación é de preto de 70.000 euros. As empresas interesadas poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro 17 de xullo mediante a plataforma de contratación do sector público. As actuacións que se pretenden levar a cabo teñen como principal obxectivo mellorar o firme e realizar un percorrido accesible e seguro areal, así como canalizar as pluviais. As obras afectarán a un treito de vía duns 180 metros cun ancho de 8 metros e crearánse 2 beiras de 5 metros de ancho a cada lado para facilitar o estacionamento e a accesibilidade á praia. Para levar a cabo esta actuación, o Concello conta cunha subvención da Deputación da Coruña mediante o Plan Único Concellos. Bueno, e a volta da publicidade falamos de Jennifer López. A artista está descansando nestes momentos no Concello do Grove, en concreto na Illa da Toxa, mentres o seu equipo prepara todo o dispositivo para ese gran concerto que vai ofrecer a cantante este martes na cidade de Pontevedra. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Obradoiro de Hostalería do Salnés e a Asociación Española contra o Cancro volven ir da man no fomento dos hábitos alimenticios saudables. Esta mañá renovaron o seu convenio polo que o alumnado do Obradoiro ofrecerá durante 4 xornadas almorzos e aperitivos saudables. Unha iniciativa ademais solidaria porque a recadación destinarase a proxectos de investigación contra o cancro. O ano pasado, logo de atender a máis de 500 comensais, conseguiron recadar uns 3.000 euros. Este verán volven os almorzos e aperitivos saudables ao Obradoiro de Hostalería do Salnés. O presidente da Mancomunidade e a presidenta da Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra renovaron hoxe o convenio de colaboración a través do que se impulsan estas iniciativas. É un placer precisamente dedicar estos días precisamente a esa colaboración para que de alguna maneira a asociación poida ter esa visibilidade e tamén poida financiar tamén eses proxectos que son moi importantes para todos os veciños da comarca, non solamente da comarca, senón tamén da provincia e tamén de España, non? Polo tanto, animarvos a asociación e agradecer ese traballo que facedes coa sociedade en xeral, unha asociación social, pero moi importante, que é moi difícil que cada un dos veciños da comarca pois non teñamos presente cando vemos o nome, non? Na iniciativa está implicado o alumnado do Obradoiro. Na edición do ano pasado por aquí pasaron uns 500 comensais ao longo das 4 xornadas para gozar das distintas elaboracións. Grazas a iso conseguironse recadar uns 3.000 euros que se entregaron á asociación para seguir avanzando na investigación contra o cancro. Significa todo el agradecimiento que podemos hacer desde la asociación y desde los pacientes con cáncer y sus familiares a la aportación y sobre todo a la divulgación que hacen de nuestro trabajo y siendo una cosa tan bonita como esta, porque realmente esto es la enseñanza y el preparar a personas para que
puedan desempeñar su trabajo en un momento tan necesario como es este y que lo hagan todo en beneficio de la Asociación Española contra el Cáncer. Neste verán volverá a haber 4 xornadas, 2 de almorzos e outras 2 de aperitivos. Ademais da parte gastronómica, en cada día haberá música e un mercado solidario. Estamos 2 días en el mes de julio con lo que son desayunos, los días 16, miércoles y 30, también miércoles, en horario de 10:30 a 12. Recomendamos a la gente que reserve previamente debido a la gran afluencia que tenemos, que lo haga a través de las redes sociales o llamarnos por teléfono, lo pondremos todo en nuestras redes sociales también. Y luego en el mes de agosto tendremos, aprovechando también nuestro programa formativo, los aperitivos, que serán en horario de 12 a 1:30, también en 2 turnos, para que pueda venir la máxima afluencia posible de gente. Logo da asignatura deste convenio tivo lugar nestas mesmas instalacións da Mancomunidade en Sanxenxo o acto de entrega de diplomas da 12ª edición do Programa Integrado de Emprego do Organismo Comarcal, unha edición con 10 talleres de emprego, 28 accións formativas e tamén prácticas. O resultado, unha inserción laboral do 85%. O importante ao final para as administracións é que estes cursos que sexan ou polo menos que teñan, que alcancen o maior obxectivo por parte dos alumnos, non? Sí parece que os datos que de alguna maneira pois que avalan que hai un 80 e pico por cento, creo que un 80% precisamente de incorporación laboral, ou polo menos eso quere dicir que de alguna maneira esta formación pois que axuda precisamente a formar para esa para ese contrato pois laboral, que ao final é para o que son estes programas integrados de emprego. Nestes momentos está xa en marcha o proceso de selección para a seguinte edición. Marín celebrará os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo. A Alameda do Concello acollerá a 4ª edición da festa, na que estas celebracións son as protagonistas. Será do 11 ao 13 deste mes de xullo, grazas á participación de 4 adegas que pertencen a este selo de calidade. Os viños da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo serán os protagonistas da fin de semana no Concello de Marín. A Alameda acolle a 4ª edición da festa dedicada ás elaboracións desta IXP. Para nós é moi importante que esta festa siga adiante, aunque seamos poucos, pero seremos vos. Co cual, estar aquí presentes ano cada ano, pois é fantástico. Sempre temos que tratar de facer as cousas ben para que, cuidando esa imagen, podamos seguir crecendo. Polo Concello, apoialos un ano máis, porque nos parece moi importante apoiar o sector primario neste entorno que temos aquí no Morrazo, que isto é un comenzo de valientes, como foron eles, pero creo que pode haber moitísimas máis xente xoven que poida seguir ese camiño. Será unha oportunidade única para coñecer os viños das 4 adegas que participan na cita. Son a adega de Ardán de Marín, os areiros de Vilaboa, Reboraina de Redondela e Bodegas Costas de Moaña. É moi importante facer fincapé de que si facemos algo en función do viño, que eso é unha riqueza cultural, porque o viño é un ser vivo, e ao ser un ser vivo temos que darlle vida. Dende as adegas destacan a importancia desta cita, que supón un gran impulso para dar a coñecer o traballo que realizan no marco deste selo de calidade, cuns viños que aseguran gañan cada vez máis popularidade en diferentes mercados. E temos ese selo de calidade que vamos a loitar por el. Por eso é moi importante que todos os anos esteamos aí, apoiados polo Concello, é verdade, pero que esteamos aí e que as cousas se vayan facendo cada vez mellor. Novas plantacións, novas variedades, novos cupases, todo é importante. Ademais das 4 adegas participantes na feira, forman parte da IXP Ribeiras do Morrazo, Videiras no Mar de Cangas e a adega do Mosteiro de Poio, que este ano non poderán asistir á cita. E falamos agora de vela, porque esta pasada fin de semana disputábase en augas da Ría de Arousa a 14ª edición da Volta á Sálvora, organizada polo Club Náutico Deportivo Ribeira e co patrocinio de Congalsa. A vitoria na xeral foi para o Peperetes de José Manuel Millán do Real Club de Regatas de Galicia. Na proba disputada este sábado tomaron parte unhas 20 embarcacións. Todas elas completaron o trazado cun percorrido dunhas 17 millas náuticas que os levou a bordear a illa de norte a sur, cun vento primeiro de nordeste que cambiou ao longo da regata a noroeste.
Por clases, en regata, a vitoria foi para o Peperetes de José Manuel Millán, do Real Club Náutico de Regatas de Galicia, seguido do Chispetrén de Jesús Iglesias, do Club Náutico Arousa Norte, e o Galopín de Manuel Franco, do Club Náutico Deportivo de Ribeira. En cruceiro regata, o vencedor foi o Mauritania de Ángel Romasanta, do Náutico Arousa Norte. Por detrás de él, en segunda posición, entraron o Camping Ría de Arosa de José Manuel Pombar, tamén do Náutico Arousa Norte, e de terceiro o Pico Norte de José Manuel Castro, do Club Náutico de Boiro. Na clase cruceiro, o triunfo foi para o Arosa Sexto de José Luis Torres Colomer, do Náutico de Ribeira, seguido do Salud de José Ignacio Salgado e o Piolín de Manuel Castro Gil. Rematada a regata, procedeuse como é costume nas propias instalacións do Náutico ribeirense a entrega de premios aos gañadores, coa presenza das distintas autoridades, entre os que se atopaba o propio conselleiro delegado de Congalsa, Julio Simarro, empresa patrocinadora da proba. Jennifer López xa está en Pontevedra para prepararse para o concerto que ofrecerá este martes no Parque de Tafisa. A artista internacional está a hospedarse no Gran Hotel da Toxa, no Concello do Grove, mentres o seu equipo traballa reo para que todo estea listo para a cita que arrancará este martes ás 10 da noite. Máis de 500 persoas están a traballar na montaxe. A nivel técnico e infraestructuras de escenario, a verdade é que foi a montaxe está sendo, continúa sendo, ainda queda un pelín para rematar, pero prácticamente listo, está sendo un reto. Falamos dun escenario de máis de 16 metros de altura, de casi 30 metros de boca, cunhas pantallas dun tamaño espectacular tamén, un aparataxe tanto de audio como de luces, vamos, non se me ocurre un montaxe de maior nivel que este realmente a nivel técnico. Que a xira de grandes éxitos, non ven presentando un disco novo, co cal a xente escoitará o que espera escoitar, que é o que nos gusta escoitar, non? Os temas máis coñecidos e as interpretacións máis coñecidas, co cal vai por aí, pero vai con corpo de baile, vai con unha montaxe de vídeo increíble, a verdade, e de luces brutal. Bueno, o concerto de Jennifer López non é a única cita que acollerá Pontevedra este martes pola noite. Ás 11 na Praza da Pedreira arrancará unha nova edición de Cinema e Estrelas, unha actividade organizada entre o Concello e o Cineclube de Pontevedra que permite gozar do mellor cine ao aire libre e de xeito totalmente gratuito. Gustaríame destacar a calidade da programación. Eu vin algunha das películas. Son películas que non son normalmente do circuito máis comercial, que non é doado chegar a elas, pero, sin embargo, teñen unha calidade extraordinaria. Son películas para disfrutar do cine, para pasarlo ben, para botar unha noite vendo unha película que nos faga ter todos os sentimentos habidos e por haber, que para eso existe o cinema. Para nós é super ilusionante, moi reconfortante pois facer parte desta tradición tan linda que é cando chega o verán pois habitar a rúa cando cae a noite a fresca para ver xuntas cine, non? Unha maravilla. Máis temos unha praza moi tranquila, moi recollida en Pontevedra que fai a función de sala de cinema moi ben, que é a Praza da Pedreira. Serán 5 sesións de cinema que se desenvolverán entre o día 8 e o 12. Así, a programación comezará mañá coa película de animación Flow, Un mundo que salvar, un filme de 2024 especialmente recomendado para a infancia. O mércores 9 será a quenda da inglesa Bird, da directora Andrea Arnold, mentres que o xoves a Praza da Pedreira acollerá a proxección de Crossing, unha película sueca de Levan Akin, especialmente recomendada para o fomento da igualdade de xénero. O venres a programación homenaxará ao creador David Lynch, falecido a comezos deste ano, co filme Unha historia verdadeira. Finalmente, o ciclo despedirase botando man dos clásicos. Proxectarase unha copia en 35 mm dos Paxaros de Alfred Hitchcock. Meis recupera con gran éxito a súa Feira Labrega. Despois de 5 anos de parón, a cita volveu onte ao campo da feira con mostras de artesanía, xogos tradicionais, gastronomía e música. A cita, que cumpriu a súa 13ª edición, está marcada na programación das festas de San Bieito.
A Feira Labrega volveu a Meis pola Porta Grande. Despois de 5 anos de ausencia, a cita volveu encher o campo da feira na súa 13ª edición. E a verdade é que, que dá gusto ver o campo da feira cheo de xente, dá gusto ver, volver a imaginar como antaño este campo estaba cheo de xente cando viñan á Feira do Mosteiro, que era unha das feiras máis coñecidas en toda a contorna, e a verdade é que o Gallás sexa o primeiro de moitos anos despois dese parón. A festa perdeuse polo parón obrigado pola pandemia no ano 2020. Agora, a súa recuperación foi posible grazas á iniciativa dun grupo de veciños que se propuxo volver celebrar esta popular cita e avisan que volveu para quedar. Tras charlar aquí un grupo de amigos e veciños, estuvemos traballando o último mes aquí duro para recuperar todos estos postos de gastronomía, de antigüedades, etc. Contamos que ahora, a partir de ahora, isto vaya animándose, vaya crecendo con número de asistentes e de puestos de gastronomía e artesanía, etc. Fiel ao seu espírito, a Feira Labrega reuniu no campo da feira unha quincena de postos de diferentes produtos e oficios en recordo do importante mercado que se celebraba antigamente en Meis. Houbo mostras de artesanía, xogos tradicionais, gastronomía e música. Darlle un pouco o esplendor da Feira do Mosteiro que tiña no seu momento, temos artesanos outra vez, temos xente, sobre todo é xente de Meis que teñen, veña a colaborar, a enseñar o que saben facer, as asociacións, xente, particulares que tamén se dedican a facer manualidades. E a verdad que, é un día de festa que tiñamos ganas, a xente levaba pedindo xa un par de anos de por que non volvemos a facer a Feira Labrega. É unha festa pequeniña aquí do pueblo e está, ben, moi ben, está moi ben. Eu estou aquí torneando a madeira, aquí no torno, facendo peciñas de madeira, xoguetes. Nos hoxe estamos aquí colaborando coa Festa Labrega e traemos unhas tapiñas para tomar durante o día. A festa nos encanta, xa non é o primeiro ano que vimos e nos gusta moito participar nesta festa. A Feira Labrega está incluída na programación das festas de San Bieito de Meis. A vindeira cita será o venres 11 con festa infantil pola tarde e verbena xa pola noite, con banda de ayer en New York. O sábado 12 celebrarase San Cristobo con misa, procesión e verbena. Xo domingo 13 será o día grande da programación coa Festa dos Callos. E as peñas volveron tomar boiro este luns nun dos días grandes das súas festas. O Parque da Cachada colleu durante toda a xornada xogos e competicións do máis disparatado que deron paso a unha sesión DJ. Houbo tamén actividades pros máis pequenos cunha gran festa infantil. A mocidade foi a principal protagonista das festas de Boiro neste luns, no que as peñas tomaron o Parque da Cachada. Dende primeira hora competiron nos xogos máis disparatados para rematar pasados por auga tras o tradicional mangueirazo de honra. Empezamos co tradicional xogo da culler co ovo, despois seguimos co xogo da fariña, este ano como novidade, despois vai ter lugar o xogo das carretas, tiro da corda, xogo dos aros e máis o xogo das sillas. Nós vamos a ganar todo o que se nos poña por diante. Todo. Queremos la Champions. Somos os richis por problemas de distribución. Está esquentando para entrar, ¿no? Sí, a ver cando nos chaman, a ver como gestionamos, a ver se conseguimos facer algo, ganar algo. Finalizada esta singular competición, tivo lugar a sesión vermú con de Cuncas e o parón para o xantar de confraternidade co que os peñeiros repuxeron forzas para a tarde, na que Sound Divan, Marcos Magán, DJ Enter e Places puxeron a nota musical. Este luns as peñas marca o Ecuador dunhas das primeiras festas de verán da comarca. Que é un luns esperado das festas de Boiro, onde a mocidade disfruta aquí no Parque da Cachada con xogos tradicionais, como acabamos de ver agora ca corda, e, é o día para eles, foi o venres, que é esa festa Remember, e hoxe cos xogos tradicionais e o día das peñas, non? Por diante quedan aínda 2 días de celebracións coas mellores orquestras, amenizando as verbenas nocturnas e un senfín de actividades para todos os gustos e públicos. Precisamente unha das actividades máis multitudinarias e agardadas polos boirenses foi o espectáculo pirotécnico da pasada noite. Centos de persoas congregáronse a medianoite na praia de Barraña, onde tivo lugar a tirada de fogos de artificio dende mar e terra. Estivo acompañada de música e danza a cargo das gaitas de diversas agrupacións tradicionais e a compañía de baile de Francieira. O espectáculo, cunha duración duns 20 minutos, non deixou indiferente a ningún dos espectadores que destacaron a gran calidade desta fusión de luz, cor e música que cada ano se supera.
Cos fogos das festas de Boiro poñemos hoxe o punto final ás novas do día.